Ben, boa tarde a todos e a todas. Estamos, máis unha vez, ante unha iniciativa destas superficiais, unha iniciativa que desexa, no fondo, facer gabanza da criticada Consellería de Sanidade, da criticada Conselleira de Sanidade. Na breve circular que a Dirección Xeral de Asistencia Sanitaria remitiu, decíase que o programa Conecta 72 foi deseñado co fin de mellorar a continuidade asistencial a través da realización nas primeiras 72 horas post-alta dunha consulta telefónica por parte do enfermeiro ou enfermeira de atención primaria aos pacientes que foron dados de alta hospitalaria. Ben, e destacaba, ademais, nunha retórica repetitiva que esta oferta, este programa, pretende mellorar a calidade asistencial dos pacientes a alta, aumentar a relación e confianza dos pacientes e coidadores na asistencia sanitaria, facilitar e axilizar a integración e continuidade nos coidados dos pacientes tras alta hospitalaria, previr e intervir precozmente ante os problemas de saúde tras alta hospitalaria, homoxeneizar a práctica asistencial. Realmente, nós non vemos como todo isto, sobre todo o tema da prevención, é posible a través dunha chamada telefónica. É dicir, nós, desde logo, o que entendemos é que todo isto, todo este programa que vostedes anuncian a bombo e platillo, faise nun contexto en que vostedes atacaron de forma permanente desde o 2009 ata o 2015 a sanidade. Os orzamentos de sanidade e os orzamentos de atención primaria, 300 millóns euros menos nun sexenio a atención primaria. Amortización de prazas en todo Sergas, tamén a atención primaria, que implicou incremento das cargas de traballo e inoperatividade de algúns centros. Problemas incluso nas citas en atención primaria, existindo incluso listas de espera. De feito, como en algo que xa se denunciou aquí, as matronas de atención primaria tiveron que asumir un incremento da carga de traballo e encargarse tamén das revisións ginecolóxicas das mulleres sanas. Este programa pode conllevar ademais unha rutina perigosa. Nos entendemos cunha rutina perigosa, que é a concesión precipitada da alta hospitalaria. Semella que vostedes queren ter as camas libres canto antes. E iso, desde logo, pode ser perigoso. O control non pode suplir a debida atención no centro hospitalario. Unha chamada non pode suplir a consulta presencial e a ollada clínica. Iso sí, claro, eso sí que sirve para previr a consulta directa. Porque, desde logo, unha chamada telefónica e a propia consideración que a propia persoa que recibe alta poda ter dunha, por exemplo, cicatriz dunha operación, pois pode moi ben non corresponderse á realidade. Nos entendemos, desde logo, que o que pode ser complementario non pode dicirse en substitutivo. E ese é o risco que, desde logo, se ve nesta iniciativa. Por iso, nos propuxemos, ademais, con vistas a reforzar o que debe ser reforzable, que é o servizo de atención primaria, propuxemos tres puntos a engadir. O terceiro, recuperar o orzamento en atención primaria, fundamentalmente no capítulo de persoal, con cifras de investimento que repoñan o recortado ata niveis do 2009. En cuarto lugar, sería, a segunda emenda nosa, recuperar as prazas de persoal amortizadas en atención primaria, ofertándoas en concurso público. E, finalmente, practicar a cobertura das vacacións, permisos e IT do persoal de atención primaria na totalidade da plantilla. Porque nos entendemos que o fundamentario que está precisamente aí é a calidade da sanidade a través do afortalamento da atención primaria. Nos entendemos que liberar camas para ter camas libres, porque así supostamente se aforra, lóxicamente, na mentalidade do Partido Popular, é aforrar custos, concédese altas hospitalarias de forma quizás precipitada e por iso implementan un programa de control, de prevención, non se sabe moi ben como, durante as 72 horas seguintes. Por lo tanto, nos entendemos
que esta iniciativa é unha iniciativa para lavar a cara a Consellería de Sanidade, pero que, desde logo, non contenta nin sequera os profesionais da sanidade, como xa se dixo, porque o sindicato SATSE xa manifestou a súa contrariedade por o incremento de carga que supón e porque non existe, lóxicamente, ese persoal a maiores que debera ofertarse desde xa. Moitas gracias, señor Ron. Grupo Socialista, señora Cuña do Campo.